Boas a todos, benvidos ao terceiro programa da Mocirradio de Oleiros nas Casas da Mocidade. Hoxe estamos nas Pedras e volvemos a estar Kenia, mais eu, Rocío. Hoxe vos vamos a hablar un pouco das actividades que se han levado a cabo no mes de febreiro e as que se van a levar a cabo no mes de marzo. Febreiro foi, sen dúbida, un mes intensísimo nas Casas da Mocidade de Oleiros. Un mes creativo, participativo e cunha resposta espectacular por parte da mocidade. Arrancamos co Entroido, preparando adornos que encheron as casas da mocidade de cor, ambiente, de traballo en equipo e o ambiente era espectacular. Tanto no taller de máscaras como no taller de disfraces houbo unha implicación incrible. No obradoiro de bombóns, a quen lle amarga un 12, tivemos unha asistencia enorme. Ademais de aprender as técnicas básicas de repostería, compartimos risas e saíron auténticas delicias. Bueno, as sesións de cociña Eres o que comes tiveron moi boa acollida. Houbo moito interese por aprender receitas de entroido xunto con diversión entre amigos de antes e novos nas casas. Foi unha actividade moi participativa e práctica. O taller Dillo con flores de limpapipas foi unha sorpresa moi bonita. Moita xente animouse a crear e a expresar a través das manualidades das casas. O ambiente foi moi tranquilo, creativo e moi especial. E que dicir das rosquillas? Foi un éxito total. A participación foi masiva e o resultado espectacular. O olor a doce encheu toda a casa e ao comelas impresionounos o ricas que estaban. A festa das máscaras e a recollida do entroido foi o broche final para rematar este mes de festa e comida, pero con boa cara e coas amizades. E co podcast de Mocirradio tamén se notou o entusiasmo. Na preparación houbo moitas ideas, historias e ganas de facer algo diferente. E na grabación final quedou claro o talento que hai nas casas. Participación altísima, moita soltura diante do micro e un resultado do que podemos estar ben orgullosos. Un febreiro moi próspero con gran afluencia e prácticamente todas as actividades con a mocidade implicada, creativa e con ganas de seguir participando. O mes de marzo, nas Casas da Mocidade de Oleiros, temos como temática deste mes a música. Temos como actividades un concerto dos Gallos do Norte, Eres o que comes, curso de DJ e unha proxección dunha película polo 8M. Agora vamos a falar con dous usuarios da Casa da Mocidade das Pedras para que nos comenten como lle ha ido o mes de febreiro e que nos comenten cosas que lle gustaría facer no futuro. Boas, Diego. Hoxe queríamos preguntarte un pouco das actividades que hemos levado a cabo este mes. Así que a primeira pregunta que queremos facerte é: que che gustaría que fixéramos en marzo ou próximamente? ¿Qué me gustaría que hicieran? Que hicieran una tipo pijamada aquí, que nos quedáramos la noche aquí, pasar la noche aquí. ¿Con alguna actividade o...? Sí, con una actividad o algo por el estilo. Por exemplo, que se te ocurre? Unha película... Puede ser. Con comida... Claro. Comida. Y más que todo juegos didácticos para... Que guai. Y ya. Eu vou facerte unha pregunta. Se mandases ti, que organizarías? No, yo organizaría un tipo podcast de lo que hacemos aquí. Que faledes vos, que faledes con nós, por exemplo, que invitedes a xente. O sea, só vos. No, con los mismos amigos que hemos hecho aquí lo haría. Ah, vale. E que, por exemplo, que temas tratarías? De lo que hacemos aquí. Pois, pero di. No, me ahorro mis comentarios en esa parte. Pero sí. Diego, moitísimas grazas por vir hoxe.
Gracias a ustedes. Esperamos verte de novo nestas casas, como che vemos sempre. Unha aperta. Un saúdo, Diego. Boas, Claudia. Estamos encantadas de terte de volta neste terceiro programa. E vou facerte unhas preguntas sobre a temática deste podcast. Participaches nalgunha actividade neste mes nas casas da mocidade? Sí, participei nas rosquillas que quedaron super ben. Sí, gustouche a actividade? Sí, E que actividade máis gustouche? gustoume moito as de as rosquillas e a de facer flores con limpiapipas. Ah, E fixeches moitas flores? Fixen 6. Caramba, un bo ramo. Poderías dicirme algo que saberías seguro que lle gustaría a todo o mundo? Gustaríalle moito facer amigos, vir a coñecer xente e todo iso. e como actividade, por exemplo? Cociña, É o que máis te manualidades. gusta. Sí, Bueno, Claudia, moitas grazas por participar novamente e un saudiño. grazas. Chao, Claudia. Chao. E despois de falar sobre todos estes temas, vos damos a despedida na Mocirradio de Oleiros. Así que unha aperta e hasta o próximo programa. Un saúdo!